Express. La información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos. Hola a todos, benvidos a Dez Express unha semana máis. Estamos aquí apoiados polo equipo de dinamización lingüística. No control, David e Carlos. Somos André e Diego e hoxe vamos a continuar co bloque de entrevistas iniciado a semana pasada cos alumnos de segundo de ESO. Pero antes temos que comentarvos algo sobre un tema que seguramente xa escoitaríades por aí. Si, está moi en boca de todos no instituto. Estamos falando do estreno dun programa na canle xuvenil do Concello, Arteixo 20V, Trátase nada máis e nada menos de Modelo por un día, un novo concurso no que cinco rapazas terán que demostrar as súas habilidades como modelos apoiadas por un selectivo equipo. Eu e Andrea estamos moi metidos no tema, así que Andrea, neste caso, como estilista no programa, que che pareceu a experiencia? Pois moi boa, non vou adelantar máis. Vamos a deixar un misterio. Pois se queredes coñecer todo acerca deste novo programa, tedes que entrar en modeloporundia.gimdo.com e podedes encontrar todo para sobre o programa. Agora deixamos vos con estes alumnos de segundo da ESO. Son a continuación das entrevistas da semana pasada e veñen, como xa sabedes, de segundo da ESO. Bos días, dende hoxe, Manuel Murguía de Arteixo. Saúdanvos Cristina Santas, Laura Piñeira e Andrea Pérez. Os imos realizar unhas entrevistas a algún dos nosos compañeros de clase que destacan en deportes como motociclismo e o baloncesto. Hoxe temos connosco un piloto de motos e un xogador de baloncesto. Bos días, Alejandro Martínez Corral e a Carlos Manuel Sánchez Brea, e benvidos ao programa. Alejandro, practica un deporte nada habitual, as carreiras de minimotos. Alejandro, como empezaches a practicar este deporte? Habías afección na familia ou tedes o primeiro que te dedicas a isto? Bueno, empecé a practicar este deporte cando me regalaron a miña primeira moto. Meu pai xa lle gustaba este deporte, entón foi así. Cantos anos levas correndo? Levo dende os 7 anos correndo. Como adestras? Porque imaginamos que en Galicia non contamos con moitos circuitos. Sí, bueno, de adestrar está algo difícil aquí en Galicia, pero hai un circuito aquí na zona de Gandarío que é pequeniño, pero ben vale. Supoñemos que tens que facer moitos desplazamentos ao longo do ano para poder competir. Isto ocasionache algún problema ou velo como algo positivo? Xa sabes, coñeces outros lugares, participantes de outros países... Bueno, é algo positivo por eso que ti dís, pero tamén é negativo porque hai que gastar moitos cartos nos desplazamentos, que son moi caros. Que características teñen estas motos? Xa sabes, velocidade de punta, potencia, peso... Bueno, teñen unha velocidade de punta que pode alcanzar os 120 km por hora, unha potencia de entre 20 e 25 mil revolucións e un peso de entre 15 e 20 kilos. En que cilindrada ou categoría compites? Compito na categoría senior da cilindrada 40. Con que moto e equipo compites? Compito cunha moto Blata Elite. Nesta modalidade aínda non hai equipos patrocinados. Participates en carreiras fora de Galicia, noutros países? Sí, participei na Copa de Portugal. Contanos algunha lembranza negativa. Lesións, accidentes... Bueno, unha lembranza negativa que recordo foi diante da miña casa probando a moto que caín e non puden ir á carreira deste fin de semana. Cales foron os teus logros máis importantes ata o momento? Campeón galego de minimotos e máis o campeón da Copa Norte. Pensas dedicarte profesionalmente a este deporte? Sí, penso me dedicar, bueno, gustaríame dedicarme, pero non a minimotos, sino a motociclismo en outras categorías. Recomendaríaselo aos nosos ointes? Sí, porque é un deporte moi bonito, aparte de que se aprende moitas cousas, justa a todo mundo. Pois moitas grazas por acceder a esta entrevista e desexámosche moita sorte nas túas competicións futuras. Agora imos entrevistar a Carlos. Bos días e benvido. Carlos, como empezaches a practicar este deporte? Pois fai xa 6 anos cando meus pais me apuntaron. Cal foi a túa máxima anotación nun partido? Pois, se non recordo mal, foron 24 puntos. Pensas dedicarte profesionalmente a este deporte? Se fose así, en que equipo xogarías? Xogaría nos Lakers se pudera. Imaginamos que como todo rapaz novo tes os teus ídolos. Quen son e por qué? Michael Jordan, porque parece un home extraordinario e que forma parte da historia do baloncesto. Que tal van os resultados? Bastante ben, xa que vamos segundos. Bueno, pois despois destas entrevistas, Andrea vainos adelantar información de última hora.
Dende o 28 ao 3 de marzo vai haber unha semana de curtametraxes no Instituto, todas elas en galego, pero daremos máis detalles para a semana que ve. Pois falaremos entón dese tema interesante na semana que ven no programa que ven. Vémonos. Dez Express. A información do IES Manuel Murguía en 10 minutos.